Como cada ano, o Concello de Boiro celebra o Día Internacional da Danza, aínda que nesta ocasión estrea escenario. A azotea da Casa Consistorial acollerá 2 pases a cargo das bailarinas da Escola de Ballet 100 Pies. A Escola de Ballet 100 Pies fai un pequeno evento ese día. Estes anos o estaba facendo na Plaza do Concello, pero este ano queremos darlle un poquinho máis de valor e un poquinho máis de empuxe a ese Día da Danza e vamos a facer un espectáculo un poquinho máis especial na azotea do Concello de Boiro. Será este domingo 27, faremos 2 pases por mor do aforo. Un será ás 12 da mañá e outro a 1:15. Nada máis, serán aproximadamente 65 nenas que interpretarán 10 pezas de aproximadamente 3 minutos de duración. O primeiro dos pases será ás 12 da mañá e o segundo a partir da 1:15, aínda que a entrada libre, o aforo é limitado por cuestións de espazo.